Ola, estamos unha vez máis nas nosas preguntas con calidade. Hoxe estamos con Adelo Freire, que é da Cofradía de Pescadores San Bartolomé de Noia, unha cofradía que ten a marca de Galicia Calidade nos berberechos de Noia. Ola, Adelo, que tal? Hola, bo día. Pois Queremos ben, aquí... falar convosco da calidade, por eso estamos nas nosas preguntas con calidade. E así para arrancar, saber un pouco onde dirías ti que poñedes a calidade na vosa cofraría? Nos fixemos unha aposta xa fai moitos anos precisamente pola calidade, non só pola cantidade, e ao final a calidade trouxo tamén cantidade. Fai anos que apostamos por garantir a trazabilidade dos nosos produtos, pois nunca sementamos produto que non é da nosa ría, temos un criadeiro de semente de moluscos propia, na cal, cando necesitamos, pois, elaboramos eso, semente, pero sempre da nosa propia ría. O sea, despois tamén temos dentro da marca Berberecho de Noia, Rías Galegas, pesca artesanal, temos un estándar de calidad donde se garantiza unha talla mínima superior a obligatoria. Por exemplo, no berberecho a obligatoria é 25 milímetros e no sello temos 28 e na práctica nunca vendemos con menos de 30 milímetros. O sea, tamén despois o noso plan de explotación é singular, é único en Galicia. O local só extraemos cando o produto está no mellor momento. Non extraemos, por exemplo, no verán, cando está ovado, está criando, a vianda non é a que nos esperamos como óptima. Entonces, nos habitualmente traballamos entre 5 e 6 meses de extracción ao ano, que suele ser entre setembro e outubro ata marzo. E logo eso, como se nota no produto, no sabor, como notamos esa calidade? Pois, cando a vianda está no seu mellor momento, pois está cos nutrientes que ten que estar, está ca auga que ten que estar, ese sabor a mar inconfundible que ten o berberecho, pois se non está no mellor momento e ten unha vianda pequeniña, pois non vai guardar ese sabor a mar. Os tamaños, a concha pode ser grande por fora, pero logo a vianda a veces vemos en certas ocasións que levamos sorpresas cando nos sirven un berberecho que non está obtido no mellor momento do seu ciclo vital, non? Pois o mellor momento, pois iso vai desde setembro aproximadamente. Sempre falamos aproximadamente porque os moluscos non entenden de calendario, entenden de condicións climáticas e medioambientais, o sea, cantidade de sal, agua doce, pH, canto fitoplancton hai no medio, entonces, pero eso aproximadamente ven coincidindo con que en setembro, máis ou menos, é cando está a vianda no seu mellor momento. Eso, nós, por exemplo, antes de abrir a campaña, enviamos mostras ás fábricas, que é o noso principal cliente, a fábrica de conserva, donde van analizando, pois eso, que non este ovado, a vianda que sea a óptima, porque, claro, falas de cantidades importantes, pois nos, este ano pasado, de berberechos, hagamos aproximadamente 2,5 millóns de kilos, o que ven a ser o 70% da produción de todo o Estado español, que moito, e sempre con estándares de calidad, e iso a conserva así o recoñece e se nota nos precios nas subastas. E despois ese berberecho de Noia, ata onde chega? Porque eso, falabas desa gran produción, ese gran porcentaxe da produción española, distribúese por España, por o resto do mundo, ata onde chega o noso berberecho? Principalmente, en primeiro lugar, vai a España. Que pasa? Despois, esas conserveiras teñen mercados por toda Europa, incluso polo mundo. Nós sabemos que, por exemplo, en Europa é un mercado habitual, onde se vende moito, incluso chega tamén a Estados Unidos, pero iso é cuestión das fábricas que onde teñan os seus nichos de mercado onde distribuyan. Pero ten en conta que, principal, Galicia é unha potencia mundial en canto a conservas. Temos empresas punteiras en canto a cantidade, en canto a calidade, e elas son as que distribuyen despois os mercados. Despois tamén temos o mercado de fresco, o fresco xa queda en España, o fresco xa ten, porque a vida útil dun molusco fora do seu medio pois é reducida e se consume todo no mercado español.
Falabas antes dun método artesanal, recóllese como se facía desde sempre, como é o proceso? Sí, vamos a ver, desde tempos inmemoriais a captura do berberecho cambiou moi pouquiño, non? Foronse modernizando un pouquiño os motores das embarcacións que antes iba a remos, antiguamente, pero que a arte en sí de pesca o que fixo foi regularse cun tamaño para que todo o mundo vai con el igual, pero o que chaman o rastro, o raño, sigue sendo igual que fai 50 anos, o sea, cambian os materiais, pois son materiais máis lixeiros, como si antes era todo solo varas de eucalipto nos rastros, ahora pues, introducen outro tipo de, por exemplo, un marisqueo a pés usa a veces inox para incluso no propio rastro, pois se usan materiais máis modernos, pero que en sí o que o rastro pois non moi pouco variou. Entón, é unha pesca artesanal, prácticamente un a un, se escollen no mar en primer lugar, para deixar os que non acadan a talla que nos adoptamos como mínima aceptable para o noso mercado, quedan xa nunha primeira criba no mar, despois os que veñen a terra volvemos a fazer outra selección donde volven ao mar os que non acadan eses 30 milímetros que nos queremos como óptimo para o mercado. E temos ese berberecho con esa calidade. Ti cantas veces dis aquelo de Galicia calidade? Pois a verdade, non sei de quen foi a idea dese un pouco esa frase, no seu momento se foi co Xacobeo, primeiros que se usou moito e se potenciou moito esa frase que é continua, tanto na hora de comer, a hora de ver unha paisaxe, a hora de calquer produto do sector primario, de sexan patacas, sexan tal, e cando te sentas nunha mesa, pois, ben para comer ou para beber, pois é continua a mención de Galicia calidade. E cas paisaxes igual, e cando estás os que temos a sorte de vivir en Galicia e principalmente na costa, pois temos moi cerca tamén a montaña, moi cerquiña, temos mar e montaña, entonces eso, pois, oye, é un recurso moi habitual o de Galicia calidade. De feito, ahora que falas da paisaxe, quería preguntarche cal sería ese lugar dentro de Galicia onde perderte. Pois a verdade é difícil elexir un só, porque a verdade que incluso a veces falando con amigos cada fin de semana e aproveitando esta reclusión case obligatoria que tivemos co tema do COVID, que foi abrindo pouco a pouco, pois a xente está incluso coñecendo lugares fermosos que tiñan moi cerquiña da casa, que a veces un pouco por deixadez non visitamos ou non coñecemos. E a verdade é moi difícil, pero a mí me gusta moito a costa. Eu me decantaría por calquer ría baixa, en especial a ría de Muros Nolle, por exemplo, cando me gustan as playas bastante grandes, que non hai esas concentracións de xente que pode haber en certos sitios. Pois intento huir deso, busco a tranquilidade e vou ca familia a playas tranquiliñas, e aquí na ría de Muros Nolle temos moitas playas nas que perdernos. E aparte de un lugar, cal sería, aparte do berberecho, un produto ou algunha comida típica galega que sexa das túas favoritas? Vamos a ver, a min nesta época no verán, por exemplo, non paso sin os típicos pimentos de Padrón, o sea, me encantan. Depois xa do mar, calquer produto, o mesilón me encanta, as sardinillas ou viña me encanta, o polvo me encanta. A verdade que, como dicía antes, temos moita sorte de vivir onde vivimos e ter ao noso alcance produtos. A patata, un ovo, o sea, a min unha das miñas comidas preferidas é patatas con ovo. O sea, claro, patatas da casa, galegas e ovos da casa. Entonces, con eso xa me dou por satisfeito. Pero, bueno, despois calquer mesilón, berberechos, navallas tamén me gustan. O polvo, xa non meternos a un tipo camarón, nécoras, todo eso, pois, olha. O que falamos unha potencia. E onde máis dirías que ves a calidade en Galicia? En algo máis abstracto? Home, a calidade en Galicia, pois, penso que se ve en todo, non? Na forma, na propia xente. A xente galega, pois, é unha xente traballadora, unha xente que é aberta, unha xente acolledora, que todo o mundo que ven a Galicia, o primeiro que salienta é da xente galega, pois é
que ben se portan con ela, e iso é algo que non debemos perder. Esa amabilidade, que a xente que veña a Galicia se senta como na casa, e iso, para min, a forma de ser do galego é unha marca propia, como pode ser calquer produto. O sea, é unha forma de ser que ven dos nosos ancestros e se mantén así. Moi ben, pois moitísimas grazas, Adelo, por esta entrevista. Animamos a todos a coñecer ese berberecho de Noia, a probalo agora que estamos en tempo, non? Ahora, mira, neste momento, para probar berberecho de Noia hai que ir a conserva. Nos ahora abriremos en setembro, se todo vai ben, se o medio se o permite, en setembro esperamos abrir, ainda non sabemos a data, pois estamos facendo mostreos. Temos que enviar, como dicen, as mostraxes tamén ás fábricas para que nos digan se está no momento óptimo. E cando así sexa, esperamos que sexa en setembro, abriremos de nova campaña, invitamos a todo o mundo a ver, porque a verdade é un espectáculo onde máis de 1.500 persoas nunha zona pequena, porque a ría de Muros Noia é pequena e as nosas autorizacións ainda máis, que están xusto na boca da ría, e é unha zona pequena, e ver a 1.500 persoas traballar xuntas e organizadas e sacar unhas 50 toneladas de produto cada día, que iso é algo espectacular. O sea, hai cofradías que non fan eso en todo o ano. Nos eso facémoslo nun día. E, bueno, invitar a todo o mundo a que veña a Noia, veña a probar o berberecho e a ver tamén como se captura, como se traballa. Estades invitados todos. Moi ben, pois con eso quedamos. Invitamos a todos agora en setembro a coñecer o voso traballo e o voso produto, sobre todo a probalo e a disfrutalo. E moitísimas grazas por todo. Gracias a vos polo labor que facedes de promoción do produto. We mend ourselves. We take comfort in strangers, but I don't think it helps. If every fool wore a crown, I would be a king and not a clown. 'Cause love can be closer than our hands and our feet. But it's lost